Esta mañá chegámonos ata a Pobra do Caramiñal para amosarlles o Belén hebreo que se atopa na igrexa de Santa María Antiga. Trátase dun Belén de 20 metros cadrados que cumpre nada menos que 16 anos. A igrexa de Santa María Antiga da Pobra do Caramiñal acolle estes días un fermoso Belén confeccionado con mimo por Juan Carlos Fernández e varios colaboradores. Nesta bela estampa non falta detalle, dende o portal de Belén ata o despacho de Herodes. Este ano mesmo foi ampliado cun gran lago. A diferencia do ano pasado, aumentamos cerca de 2 metros cadrados para albergar o que é a zona do lago, e tamén este ano decidimos facer unha zona diferenciada dun lago con mercado de pescado, redes, redeiras e barquiñas, e na zona oposta estaría todo a zona do Belén, e a zona do mercado, cos postos de alfarería, de panadería, o zapateiro, o carpinteiro, todos os oficios, non? E ambientar o Belén este ano pois, en Belén. E tamén a zona dos castelos, que están en dos castelos diferentes, os reis magos están subindo cara ao castelo de Herodes, e sobre todo moita miniatura. Na parroquia están encantados. Os nenos e nenas son os máis entusiastas, sobre todo este ano no que poden non só desfrutar desta creación, senón tamén xogar con ela. Pensando precisamente nos nenos, foron agochando 9 pequenos roedores que hai que atopar. Este ano máis simpático fixemos un xogo para os nenos máis pequenos e coloqueilles estratégicamente 9 ratos pequeniños para que os buscasen e atopáronos todos, Foi moi simpático, todos os nenos pequenos da catequese buscando ratos e atopáronos. Este ano foi moito detalle, foron 5 días de traballo intenso para montar o Belén, máis desde outubro metendo as luces pequeniñas que vedes en todas as casas, as luces LED, adaptando as esceas, e moita miniatura, moito detalle pequeno. Xa comenta a xente que fai falta máis dunha vez para verlo inteiro, e a verdade é que agradecese moito. Para recrear o Belén realízase un arduo traballo adaptando as figuras e montando o esteario. Tamén se conta con colaboración de varios benefactores. O Belén, pois este é o ano 16 que se monta. Como comentei no pasado, comezamos na capela do lado e fomos aumentando ata chegar este ano aos 20 metros cadrados, un poquinho máis, se cadra. E como todos os anos, pois, previo ao Belén hai un traballo, xente que me axuda, como os membros da Confraría do Santo Cristo, o párroco que tamén é un gran apoio, teño benefactores que me axudan a mercar cousas novas, como saberedes logo a Casa dos Pastores, o pesebre, as casas, as fontes. O sea, hai moita xente realmente detrás, ainda que son eu a cara visible, o que fai a montaxe, hai moito traballo detrás. E a verdade é que agradecer que a xente lle guste todos os anos, e veñan, atopen diferenzas, e que, sobre todo, a ilusión dos nenos, non? Nestes días de Nadal. E tamén dos maiores, por suposto. Na confección do Belén utilizáronse tamén materiais naturais e reciclables como cortiza, terra, pedras ou sementes. Cada viñeta forma parte dun devir cotián na vida palestina do século I, totalmente ambientada en Belén. Xa foron moitos os visitantes que se achegaron estes días ata a igrexa. Sí, moita xente, pero realmente hoxe, como xa é noite boa, ahora sí que se nota os días, como os rapaces están de vacacións, pois virán xente que está de fora, e sobre todo nas misas de festa, como a de mañán, por exemplo, o domingo seguinte que é a Sagrada Familia, o día de Aninovo, e sobre todo o día de Reis, que é o día máis bonito do Nadal, polo menos para os nenos pequenos. O Belén pode visitarse ata o domingo seguinte de Reis, de 7 a 8, e os domingos e festivos de 10:30 a 12:30.